Imaginaste que haxa un sitio que teña un cine e unha librería? Bueno, pois hoxe estamos nel. Hoxe vos ensinamos que é Numax. No número 9 da rúa Concepción Arenal atopamos este espazo cultural que xunta letras e audiovisual. Hoxe descubrimos vos Numax coa axuda de algúns dos seus integrantes. Hai varias motivacións, unha delas é esta sala de cine. En Santiago non había cines, literalmente non había ningún cine, nunca houbera prácticamente unha sala especializada en cine de autor, en cine en versión original, de maneira, digamos, íntegra. Non é só un cine, non é tamén unha librería, tamén hai un laboratorio de diseño gráfico e de vídeo. Prendemos un proxecto cooperativo, unha cooperativa sen ánimo de lucro, que fai que todos os traballadores e traballadoras sexamos socias da cooperativa, por tanto tamén tomemos as decisións colectivamente sobre o goberno de Numax. O cinema conta cunha única sala de 70 butacas, cuxo rendemento é elevado ao máximo. Tratan de ter todos os días 3 ou 4 sesións, dándolle variedade ás películas reproducidas. Ademais, Numax ten a iniciativa Numax na Escola, que este ano levou a máis de 6.000 estudantes de primaria, ESO e bacharelato a ver películas acompañadas de materiais didácticos. Tamén contan cun laboratorio audiovisual que traballa con terceiros nos seus proxectos. Pourquoi avoir brisé ce bonheur qui nous attendait? Pero se falamos de Numax, temos que falar tamén da súa libraría. Esta libraría, como podedes ver, é unha libraría moi pequena, entón nos un pouco a nosa estrategia pasa por escoller moi ben o fondo que decidimos visibilizar. Nos como libreiras temos moita presión, sobre todo dos grandes grupos editoriais, porque escollamos os seus libros. Traballamos dunha forma na que non aceptamos que nos envíen nada. Todo o que hai aquí pedímolo nós. En España hai unha cousa que funciona moi ben e se chama Lei do Libro, e é unha lei que fai que os libros teñen precio fixo, é dicir, un libro custa o mesmo aquí que no Eroski ou no Hipercor, e que teñen un IVA hiperreducido. Ti se buscas a mellor unha obra concreta e atopas en algún portal de segunda man, a veces ves precios como 190 euros, 250 euros. Entón, bueno, nos un pouco o servizo que ofrecemos é o de xestionar este tipo de libros que están fora dos circuitos comerciais. Para calquera amante da cultura, Numax é un sitio para visitar e desfrutar.